Non contaba eu con facer este vídeo, pero pedime modesto que o fixera, como a todos e a todas vós. Ata 40 persoas participachedes deste proxecto. De meu pai aprendín que de ben nacidos e ser agradecidos, por tanto non me queda outra que agradecervos aos que fixechedes posible este proxecto e tivechedes a ben participar nesta iniciativa de Bela Fisterra que estivo coordinada por Modesto Fraga, un dos nosos sabios e ideólogos. É un gusto comprobar como aquela corrente cultural que movía os marcos, non só os marcos poéticos e no cerebro, sino tamén os escenarios tradicionais, orais, levábos onde a xente se sentira máis cómoda e receptiva. Esta experiencia, polas reproduccións que levamos e polos alcances e polos partillamentos que se levan feitos, vemos que acadou un gran éxito de público, trouxo a palestra mediática ao 25 aniversario do Batallón Literario da Costa da Morte e para nós non só é un recordatorio e unha homenaxe, tamén é un estímulo para as xeracións futuras e un orgullo para todas. Dende Bela Fisterra temos a satisfacción de ter ideado esta aventura e seguiremos colaborando coa cultura, como acostumamos a facer coa nosa axenda. Unha impronta importante do noso ADN. Unha palabra, grazas, mellor dito, unha palabra que tamén creo que é máis literaria e poética. Graciñas.